Pois damos comezo a esta segunda xornada do Congreso, o primeiro Congreso Internacional de Alfabetización Mediática e Medios de Comunicación. Despois dunha super interesantísima tarde de onte, onde pudemos disfrutar pois, da conferencia de José Emilio Pérez e ademais pois, da conferencia, ou mellor dito, ademais da proxección do documental Nada que ver e do coloquio que mantivemos co director da peli, pois hoxe continuamos cunha segunda xornada onde xa non vai haber tanta peli, pero sí o que imos facer pois vai a ser escoitar bastantes audios. Ou polo menos así me comentaron e me anticiparon as nosas primeiras ponentes. Para presentar as ponentes que nos acompañan hoxe na clase, na auditorio, foi xa meu rollo así medio profe. Pois, non sei a profe, non. Pois para presentalas, pedinlle a un socio de CUAC, a un educador social de CUAC FM, que ademais foi alumno destas dúas profesoras de Educación Social de CUAC FM. E entón, pois, Rodri, que che parece? Rodri Gil, que ben o coñecedes a maioría de todos vos, que ademais pois, é educador social nesta cidade, porque coñezo moitos educadores sociais que tiveron que emigrar, pero ti quedaches aquí, e isto pois, nos é estupendo. Pois, que che parece, Rodri, si nos presentas ti a Patricia e a María? Moi ben, pois moitísimas grazas, Isa. Bueno, pois moitas grazas por estar aquí a estas horas que tamén ás veces hai que ter ánimos e bueno, nada, eu simplemente antes de presentalas, bueno, quero comentar que eu coñecín este proxecto do que nos van falar, esta experiencia de aprendizaxe e servizo, porque eu, sendo alumno do mestrado en Políticas Sociais e Intervención Sociocomunitaria, aquí na Universidade da Coruña, pois tiven a oportunidade de participar neste programa, pois fomos hai uns meses coa profesora Laura Cruz e con María Barba, pois a participar e facer un programa cos internos do centro de Monterroso. Entón, bueno, é unha experiencia que me parece brutal e que seguro que a vos tamén vos vai parecer. E para non alongalo máis, pois presento as dúas poñentes. Empezamos por Patricia Digón, que sí que foi profesora miña no grado de Educación Social. É profesora da área de Didáctica e Organización Escolar na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña. Está especializada nos campos da educación mediática, das tecnologías de información e da comunicación aplicadas á educación. Comezou a súa carreira investigadora no campo da música e da educación de xénero e despois especializouse no campo da educación mediática. O seu interese pola socioloxía da educación e a pedagogía crítica está sempre presente no seu traballo de investigación. Nos últimos anos comezou a involucrarse en proxectos sobre educación para a cidadanía global, o que lle permite seguir dando un enfoque crítico á análise dos medios e dos recursos tecnolóxicos, orientando a súa integración educativa na procura da alfabetización digital crítica. Así que, bueno, moitas grazas por estar aquí, Patricia. E tamén temos a María Barba, que é profesora na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña tamén, e está vinculada como investigadora ao grupo EFIGAL, dentro que se busca contribuir á promoción de pedagogías críticas e transformadoras. A súa trayectoria combina investigación e docencia na universidade con traballo como educadora social no sector asociativo, así como coa participación e militancia en colectivos. Traballou durante 6 anos como educadora social na Asociación Aliado Ultreia, entidade da que actualmente é presidenta. Isto aproximou unha labor educativa no ámbito penitenciario e destaca o seu traballo desenvolto na promoción da participación social nun contexto tan limitante da mesma como é a prisión. Así, a iniciativa de radio da que nos ven falar hoxe forma parte dun plan de animación sociocultural que veñen impulsando desde 2013 na prisión de Monterroso. Benvida, María. Así que, nada, tedes a palabra e moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, gracias a vos. Agradecemos moita oportunidade, o convite a estar neste espazo, a participar deste congreso, na súa primeira edición, pero esperamos que con moitas máis por diante, non?
E o que vimos nos a compartir hoxe aquí pois é un proxecto de radio, a Radio Libremente, que é unha radio que desenvolvemos na prisión de Monterroso. Así como unha experiencia de aprendizaxe de servicio que desenvolvemos na universidade, concretamente pois, no grao de Educación Social e tamén no de Políticas Públicas, non? E que permitiu, bueno, pois unir eses dous espazos, non? Entón, digamos que o que vamos compartir hoxe ten esa doble dimensión, non? Esa doble mirada, tanto ao ámbito penitenciario, da prisión, que eu empezarei un pouco compartindo esa parte, non? Da Radio Libremente, como tamén ao ámbito universitario, que Patri nos comentará a experiencia de aprendizaxe e servizo, non? A Radio Libremente é unha radio, como vos decía, que temos no Centro Penitenciario de Monterroso. Realmente hai, bueno, as radios é algo que hai en varias prisións españolas, ¿no? Hai unha aposta decidida en varios centros penitenciarios por impulsar proxectos de radio porque se confía moito nas súas posibilidades, ¿no? De expresión, comunicativas, incluso en certo modo liberadoras dentro dun contexto tan limitante da liberdade como é a prisión, ¿no? De feito, bueno, para quen de interese, hai unha tese de doutoramento de Paloma Contreras que aborda xustamente o traballo de radios dentro de contextos penitenciarios, ¿no? E que nos fala nese momento de 16 radios nas prisións españolas, ¿no? E é que realmente son experiencias moi enriquecedoras tanto para as persoas presas, ¿no? O que implica ter na prisión un cauce de expresión e tamén, bueno, un espazo no que encontrarse e dialogar sobre diferentes temas, crear contido, ¿no? Como tamén é moi enriquecedor para as persoas que os coitamos, ¿no? Sobre todo para aquelas que os coitamos dende fora, ¿no? Realmente as prisións son un ámbito moi descoñecido, ¿no? Entón a radio se convirte como unha vía para facernos chegar pues, algo sobre como se viven as prisións e tamén sobre as realidades de vida de quen as habita, ¿no? Eu quería presentarvos tamén un pouco de onde ven a radio, concretamente a Radio Libremente da prisión de Monterroso, ¿no? Porque esta abordaxe pues, nos permite tamén entender un pouco a identidade concretamente desta radio, ¿no? Eu, como decía Rodri, son da Asociación Aliaz Ultrella. Asociación Aliaz Ultrella somos unha asociación de Lugo que traballamos no ámbito penitenciario. Entón, traballamos, bueno, pues, directamente con persoas presas ou reclusas, coas súas familias, tamén facemos traballo en grupo. Pero chegou un momento que dixemos, tamén é interesante intervir sobre o propio contexto, ¿no? E así é que no ano 2013, en colaboración co grupo SEPA Interea da Universidade de Santiago de Compostela, decidimos impulsar un proceso de investigación, acción participativa na prisión de Monterroso, ¿no? Nese proceso, pois, participaron as persoas presas, persoal de vixiancia, persoal de tratamento, de entidades externas, ¿no? E foron esas persoas propiamente as que desenvolveron proxectos de investigación para ver que podíamos transformar da prisión para mellorarla, ¿no? E de aí saiu un plan de animación sociocultural. Non vou entrar en explicar o plan de animación sociocultural porque iso daría para outra comunicación, ¿no? Pero unha das liñas que se decidiu traballar nese plan de animación sociocultural, por unha banda, era a apertura da prisión ao exterior, é dicir, facela máis permeable a iniciativas culturais, deportivas de diferentes colectivos de fora, ou de colaboracións, como puido ser a de Rodri. E tamén, por outra banda, acrecentar as oportunidades de participación en prisión. E non só as oportunidades de participación, digamos, en propostas xa creadas, ofertadas por estes colectivos, que tamén, senón que foran as propias persoas aí presas as que puderan impulsar as súas propias iniciativas, ¿no? E neste sentido, no ano 2017, fixemos un curso de monitores de tempo libre, ¿no? Formamos a un grupo de internos como monitores de tempo libre, como os cursos que nos atopamos no exterior, e como prácticas deste curso, pois definiron diferentes proxectos que impulsar. E un deles foi que tiñan interese en facer unha radio.
Vale, para nós, quen acompañaba, quen fixo este curso era Paula Polo e eu acompañando a tamén, educadoras sociais, pois descoñecíamos moito desto de, das radios, non? Era como, vale, como impulsamos isto? Coa sorte de que Elvira, su directora do centro, de tratamento do centro, nos puxo en contacto coa Asociación Melisa, non? Que Jorge estaba desenvolvendo ali xa formación sobre software libre, non? E dotando ao centro penitenciario de medios, e entón nos puxou en relación e desta sinerxía pois puido xurdir esa primeira fase na que gravamos con este grupiño unha serie de podcast que tamén se puideron emitir fora, no? Funcionou moi ben e decidimos que nas seguintes fases do proxecto seguir apoiando esta iniciativa, no? Xa comprando material propio e apostando por unha formación do equipo de radio, por ter unha antena propia, no? E así xurde Radio Libremente, que Libremente é o nome que lle puxeron estas persoas formadas como monitoras de tempo libre. Entón, nesta fase xa, eso, como vos decía, apostamos por unha formación forte do equipo de radio, no? E foi unha formación que se deu en ciclo bloques, no? Un primeiro bloque de formación do equipo de radio, no? De conformación do equipo, de cohesión grupal, outro de control do equipo técnico que desenvolveu a Asociación Melisa, outro bloque de radio e dinamización comunitaria que aí o desenvolveu o Grupo SEPA pola súa especialización en procesos comunitarios, outro de manexo e proxección da voz que contamos cunha logopeda e outro de locución e produción radiofónica que desenvolveu Cuac FM. Neste sentido, bueno, puidemos formar o grupo de radio e tamén empezaron a gravar os seus programas e puidemos empezar a emitilos pola antena do centro penitenciario, pero tamén a través de iVoox e tamén Cuac FM o puxo na súa parrilla de programación. Neste sentido que quero destacar tamén do primeiro bloque, ¿no? Nos fixemos un primeiro bloque que dinamizamos dende Aliaz, no? Paula Maseu, que iba moi dirixido á conformación do grupo, no? Primeiro a traballar a cohesión grupal, tamén a definición conxunta do proxecto de radio, é dicir, que queremos que sexa a radio, no? Tamén os fundamentos do traballo en equipo e como queremos funcionar e, por último, normas e estrategias de funcionamento, no? E todo isto fixemos pois, dunha forma moi experiencial, no? Non era unha formación teórica ou tal, sino todo a través de xogos e de dinámicas que nos permitían ensayarnos e vernos en certas dinámicas, tomas de decisión, para a partir de aí poder ir definindo que queríamos que fora a radio, no? E de aí derivaron uns, digamos que, estatutos da radio que recollían estos apartados de que queríamos que fora a radio, seus objetivos, como íbamos a funcionar, no? Toda esta parte, no? Entón, como vos decía, despois tiveron a formación máis de carácter técnico con Melisa, con Cuac FM, e puderon comenzar a gravar e emitir os seus programas. Que pasou? Que aquí chegou a COVID, efectivamente, e truncou moitísimo o proceso. Claro, que sucede? Bueno, eso supuxo un peche de moitos, de varios meses. Durante ese peche, por conflitos que se deron, tamén cambiaron a varias das persoas do grupo de prisión, as trasladaron a outro centro penitenciario, e entón xa o grupo se veu reducido. Cando volvíamos a actividade, de golpe volvían a pechar, volvíamos a actividade, volvían a pechar. Bueno, isto foi debilitando moito, e entón o grupo quedou moi esvaecido, non? Das 10 persoas que iniciaron, finalizaron 4, non? Tocaba outra vez repensar como íbamos dar continuidade e era complicado definir como íbamos facelo porque realmente non sabíamos o panorama da COVID como iba a ser, se íbamos a seguir con peches. Entón a proposta foi leválo a un módulo específico, non? Nas prisións hai módulos xerais e despois outros, digamos, que teñen unha normativa específica. Un deles é a unidade terapéutica educativa, na que están presas persoas que deciden abandonar o consumo de sustancias, non saen dese módulo, é un módulo pechado que funciona como comunidade terapéutica, non?
Entón, isto tiña punto positivo de que daba máis estabilidade á proposta, non? Digamos. E entón, por eso, agora estamos traballando dentro deste módulo da UTE, non? Vale, vos comentaba antes da cuestión dos estatutos. Bueno, pues nestes estatutos figuraban o concretamos os obxectivos que consideraban que debía perseguir a radio libremente, ¿no? Entón, dentro desos obxectivos, pues decían o de entreternos, sair das conversas de patio, ¿no? É dicir, que no, na radio non falemos todo o rato sobre o malo que é a prisión, o duro que é as condenas, ¿no? Intentar falar doutras temáticas, informar da actualidade e temas de interese social, cultural, deportivo e sobre aspectos sociais que a xente descoñece, que poden ser importantes para as súas vidas, influir, crear un efecto social na persoa espectadora, crear opinión sobre diferentes temas, ¿no? Que permitan avanzar en valores, no respeto, na conciencia social, tolerancia, ¿no? Por outra banda, tamén animar, motivar, informar das actividades e dos motivos para sair da celda, concienciar as persoas que están fora, darlle a volta ao que pensan da cadea, falar das dificultades que a sociedade pon a xente presa cando quere sair en liberdade, ¿no? Que vexan as historias que hai detrás. Por outro lado, tamén potenciar a imaginación, a visualización nas mentes das persoas presas, a partir do que lles entra nos oídos a través das ondas, ¿no? E por último, ensinar e animar a aprendizaxe, ¿no? Quixemos destacar en rosa aqueles obxectivos que despois nos entroncamos un pouco co que é a experiencia de aprendizaxe-servizo, ¿no? Experiencia de aprendizaxe-servizo como ese experiencia de colaboración co mundo universitario, ¿no? Porque efectivamente permitiu traballar esas temáticas e crear conciencia social, ¿no? Rodrigo lo pode decir, que foron aí a traballar sobre discursos de odio e despois veredes cos exemplos de Patri tamén temáticas que se abordaron. Permitiu concienciar as persoas que están fora, ¿no? Como o alumnado tamén que estaban traballando a vivencia do tempo libre, de golpe ver como é o tempo libre en prisión e o que implica. E, bueno, todo isto que de ensinar e animar a aprendizaxe non só das persoas presas, sino tamén do alumnado da facultade, ¿no? E é que, bueno, para que non os saiban, a aprendizaxe servizo é unha metodoloxía que combina aprendizaxe, ¿no? Dos contidos, competencias da materia, cun servicio á comunidade, ¿no? Nun todo integrado, ¿no? Que nos permite aprender mentras levamos algo á práctica con, ademais, compromiso social, ¿no? Entón, agora Patri nos conta un pouco como se concretou, por exemplo, a experiencia de aprendizaxe e servizo, ¿no? Sí. Bueno, entón, hola, boas tardes a todas e a todos. A experiencia de aprendizaxe e servizo se levou a cabo en varias materias, non dos graus de educación social, como decía María, e tamén o mestrado. Bueno, na miña materia, que é Educación e Medios de Comunicación Social, que se imparte no cuarto curso de Educación Social, pois, evidentemente, tiña moitísimo sentido, ademais, o bo do aprendizaxe e servizo é que non é o mesmo facer algo na aula para simplemente que te vayan a avaliar, non? Que tamén, que é remedio, pero facer algo na aula con a idea de que está contextualizado na realidade, non? De que estás facendo algo para algo real. Entón, eso aporta moitísimo ao alumnado, non só a nivel de motivación, sino a nivel de todo, de esforzo, de querer facelo o mellor posible, de entender por que se fan as cousas ou para que. Entón, a experiencia é moi boa. Pois, bueno, nos o que fixemos foi, primeiro, presentar a proposta. Son alumnos de cuarto que xa coñecían tamén un pouquiño todo este proxecto, entón, non, algúns incluso fixeron prácticas, entón non viñan de cero. Invitamos a CUAC porque necesitábamos formación especializada para saber facer os podcast o mellor posible. Recibimos as temáticas das persoas privadas de liberdade, que foron eles os que decidiron, pois nos queremos, imos querer facer programas sobre isto, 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 isto. Entón, eso era que nos interesaba, ¿no? Partimos do que a eles lles interesa. Decidimos, fixemos grupos e decidiron, vale, pois vou a elexir esta temática, que nos, tamén nos apetece traballar sobre ela, e imos facer pois, esta entrevista, imos facer unha entrevista, ou imos facer unha tertulia, ou imos facer, decidiron o formato e o xénero.
E o que tamén nos interesaba moito era darlle unha perspectiva social a eses podcasts e a esas temáticas, porque as temáticas eran estas. Estas son as temáticas que nos chegaron da prisión de Monterroso, que era deporte, música, cine, motor, motor rally, viaxes, mecánica, cociña, relaxación e manualidades. Non? Entón, eu lle dixen aos meus estudantes, bueno, aquí as tedes, agora elixide vos, que vos apetece. Non? E cada grupo elixiu unha das temáticas. Elexiu tamén os formatos de xénero que sobre como iban a estruturar o podcast, non? En función do formato de xénero que querían, que isto nos explicou o Cuac, en que consistían exactamente, e despois elaboraron o seu guión, gravaron o seu podcast, os presentaron na aula e os enviamos a LIAD para que poideran formar parte dos programas que se facían en Radio Libremente. Ben, entón vos imos contar un pouquiño os podcasts que se fixeron neste curso e como se foron integrando nos programas de Radio Libremente. Entón, en Radio Libremente teñen unha serie de programas que se chama Hablando Claro. En estes programas empezan cunha dinámica no que, na que yes, teñen uns papeliños cunha pregunta, entón se elixe un papel, se lee a pregunta e a partir de aí empezan a tertulia. Entón, por exemplo, evidentemente había aí unha conexión a ir como imos traballando cousas partindo sempre das temáticas que les elexiran, claro. Unha das temáticas era viaxes. Ben, entón, a dinámica, unha das preguntas era que sabes de Rumanía. O formato e xénero que elexiron os meus estudantes era magazine e a perspectiva social que lle quixemos dar era a despoboazón do rural. Entón, tiñamos unha alumna Erasmus de Rumanía que decidiu que quería facer o seu podcast sobre Rumanía, temática viaxes. Entón, imos a escutar un poquinho xa como foi integrado no programa de Radio Libremente. La radio de la gente del patio, tío. Estás escuchando Libremente. Bueno, buenos días. Hola a todas. Estamos en Radio Libremente, en Monterroso. Hoy es día 16 o 17. 17 de agosto del año 2022. La guerra sirve, la paz es militar. Gira el mundo contra de la gente. Dinero es libre y el pobre es ilegal. La utopía es un perro verde. Estamos en verano, una mañana bastante lluviosa y algo de frío. Estamos aquí en la UTE con Mikey a los mandos, con Nico, con Benito, con Alex, con Taja, con Moja y con María. ¿Qué tal? Bien. Bueno, Alex, creo que hoy teníamos pensado retomar el programa que estábamos haciendo la semana pasada. ¿Qué era? ¿De qué va? Pues una dinámica de preguntas. Hemos cogido papelitos de un sobre y nos tocó una pregunta así al azar. Ajá. Y bueno, pues contestamos como buenamente podamos. Vamos. ¿Qué sabes de Rumanía? ¿Qué sabes de Rumanía? Para decirte la verdad, no tengo ni idea de Rumanía. Vale, ¿y alguien sabe algo de Rumanía? Sí, sí, de ahí salió el Conde Drácula. Ya. Sí. Yo es que no tenía dudas. De ahí viene la leyenda de los vampiros. ¿Y conoces la leyenda de los vampiros? No, a ver, se cuenta que había un conde que... Blas que, bueno, ¿cómo? Blas del Empalador, efectivamente. Lo que hacía era, pues, empalaba a sus víctimas y supuestamente se dice que se bebía la sangre de las víctimas. Por eso un poco lo de los vampiros y tal, pero que no eran vampiros ni eran nada, vamos, era un sádico. Y se enganchó a la sangre humana. Se enganchó a la sangre humana. Y la cosa de poner también esta pregunta, ¿no? Que Benito ponía una cara de... Era también por ver cómo a veces... desconocemos mucho, sabemos mucho de determinados países, ¿no? Pero de otros muy poco. Y de otros muy poco. Qué curiosidad. Sí. Rumanía es uno de los países que, la verdad, no me... ni me atrae ni me impresiona, pero porque no conocemos. Pero porque no conocemos. La realidad es esa, ¿no? Cuando uno conoces algo, pues no le das mayor importancia tampoco.
Sí, si no, después es un país muy bonito, con una naturaleza también. Lo que se ve en la tele y en reportajes, pues tiene su encanto, ¿no? Por decirlo de alguna manera. Pero cuando no conoces nada de su historia, pues yo no soy ni mucho de cine, ni mucho de ver tele, tampoco, la verdad. Miro, si es documentales de animales y así, me gusta bastante más, porque después te venden lo que les interesa venderte. Pa que vean lo ignorante que somos, en verdad. Sabemos, conocemos muchas cosas, pero desconocimos muchísimas, la verdad. Sí. Yo cuando escuché Rumanía me vino en la mente, primero, chatar. Te lo juro, no quiero en plan que suene, en plan, no, lo que me vino a la mente, en plan humano, chatarra, plan, venden chatarra y eso, y Drácula, eso es lo que me vino, sí. La verdad, me vino a la mente esto, lo primero, y otra cosa no sé, la verdad. Gitanos romaníes, sí. Están por todo el mundo, sí, sí, sí. Trata de blancas, hay muchas cosas. También. Claro. Sí. ¿Te gusta viajar y conocer el mundo? Hoy te propongo un destino diferente, Rumanía. Un país bastante subestimado para lo que tiene por ofrecer. Por si no lo sabías, su territorio incluye casi toda la superficie del delta del Danubio y la parte sur y central de los... El país también ofrece una gran variedad de lugares de interés y hermosas ciudades para ver. Bueno, teño que paralo, pero para que vexades un pouco como se iban integrando os podcasts. Outro podcast era sobre povos bonitos en España, tamén a temática era viaxar, e este se integrou tamén a partir dunha pregunta que era dime un lugar que te traia moi boas memorias, que lle teñas moito cariño, que te guste moitísimo. Entón, a partir de aí, falaba moito os presos falaban de sitios da súa infancia, e entón integramos ben o podcast sobre povos e tamén ao tema social de despoboación do rural. Ben. Máis temáticas... E por que non sigue? Ah. Tamén na serie de programas Hablando Claro, pois outra da dinámica era nomea a 5 deportistas, homes e mulleres. Efectivamente, xa sabemos que temos en mente esos nomes desas figuras deportistas masculinas, pero poucas das femeninas. E aí houve un grupo das miñas alumnas que fixeron unha entrevista de semblanza a Verónica Boquete, que é unha futbolista galega. E se integrou esa entrevista no programa que fixo Radio Libremente. Outra pregunta da dinámica de Hablamos Claro foi sobre unha película que te guste moito, que tratease algunha que te marcara, e integrouse un podcast que fixeron os meus alumnos e alumnas sobre a estigmatización social en series e películas. Entón, falaban, por exemplo, do capítulo este de Black Mirror, Men Against Fire, falando un pouco da estigmatización social. Para que vexades como se intentaba integrar a perspectiva social e como se foron integrando nos podcast de Radio Libremente. Outro programa que se fixo en Monterroso foi sobre yoga, eles elexiran a temática de relaxación, entón, pues, tiveron formación en yoga, tiveron clases, elle fixeron unha entrevista, esta é unha educadora social, que tamén é profesora de yoga, estivo con eles, e, bueno, elle estivo facendo sesións, e tamén lle fixeron a ela unha entrevista, e as miñas alumnas, un grupiño que decidiron facer unha sesión, un podcast sobre mindfulness, pero a perspectiva social que lle dimos foi o tema da resiliencia. Non me da tempo, como vimos? Bueno, entón sigo para adiante. Vale. Podcast que quedan pendientes de integrar, pois este, que sí que lo vou a poñer entero, entre outras cousas, porque técnicamente, para que digan os de Quack, pois foi o mellor podcast que fixeron, está realmente ben. Entón este sí que o imos escoitar, para que vexades que a vosa formación funcionou moi ben. Hola a todas y a todos. A continuación vamos a escuchar y analizar algunas de las frases más machistas de las canciones más sonadas del panorama musical. 3, 2, 1, empezamos. Me gusta que la maltrate y ensucarla en empate.
como podemos oír en este fragmento, utiliza un lenguaje agresivo y sexista, recalcando el deseo de la mujer de ser maltratada. Contiene un fuerte mensaje de violencia y sexualización del género femenino. Secantes de morfina, tenías mi cruz preparada y ves dos años después en mi polla un chorro en tus babas y crees que me odio mis sentidos, zorra. Ya se han secado, he muerto, he vuelto pa' empalarte, puta, resucitado. Ni tus bajas, ni tu rap pop, ni tu rap denuncia, simplemente la verdad, sé mi alma sucia. El fragmento de este conocido rapero vuelve a reproducir un lenguaje agresivo y amenazante cara a la figura de la mujer. La canción pretende someter a la mujer a una posición de sumisión y miedo, utilizando expresiones como «he vuelto para empalarte, puta». Cleaning, plus I keep the nana real sweet for your eating. Yes, yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, cause it's game you be spitting. Oh, best believe that when you need that. Hey Mama, de David Guetta y Nicki Minaj, que frecuenta los números uno de las listas, es un claro ejemplo de que la sociedad es machista. Y tanto mujeres como hombres reproducimos patrones sexistas y machistas. Exponen a la mujer como sierva del hombre y los roles de género impuestos. Sí haré la comida, sí haré la limpieza, tú serás el jefe. Voy a follarme a esa puta, hacer famosa la puta. Voy a hacer que se lo crea, voy a meterla en la tumba. Bitch, I'm flying like a blow, get money overdose. El famoso trapero, que aparece en numerosas listas de Spotify a través de su canción, promueve la violencia sexual hacia la mujer. Además, hace énfasis en que la sexualidad de la mujer simplemente es para satisfacer al hombre y no para el deseo propio. En contraposición a todas estas canciones que perpetúan la violencia machista, podemos encontrar canciones y grupos de diversos estilos musicales que reivindiquen el acabar con toda esta violencia ejercida hacia la mujer. ¡Atención! 3, 2, 1... Parece que va a explotar, pero nunca explota. Siguen poniendo parches y la máquina está rota. Llámate a emergencia, pero nada atento para cambiar. Otra mujer muerta en las noticias, no importa. Tú no eres machista, eres idiota. La tele te engaña y tú te compras. Ya nada me extraña, se nota la presión. Políticos y civiles no hablamos el mismo idioma. ¿Qué me estás vendiendo? En la mani. Mujeres rebeldes, dando un paso al frente, tomando escenario, no vamos a parar y en las pistas nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, mi mami, mi chati, mi linda, mi guapa, no me llamo nena, tus letras de mierda no nos representan y a ver si te esperas. Este é un rapero marroquí que ten canción sobre contra a violencia de xénero. Este o tiña que poñer co día que hoxe. E hasta aquí llega el recorrido por algunos de los estilos del panorama musical, que nos permitió reflexionar sobre ejemplos negativos pero también positivos dentro dun mismo género. Muchas gracias y hasta pronto. Bueno, quedan dous podcasts máis pendentes tamén de integrar, que un de programa musical sobre Residente e outro moi interesante, que unha entrevista a Diego Villares que nos fala sobre o racismo no fútbol, e seguro que atoparán programas en radio libremente para integralos. Isto tiño. Vale, nada, bueno, simplemente para pechar, contarvos tamén un pouco das valoracións, ¿no? Bueno, fixemos unha tamén dinámica, digamos, de valoración sobre como coas persoas do equipo de Radio Libremente para valorar un pouco que lles parecía esta oportunidade de intercambio, ¿no? Isto é algo do que dixeron, ¿no? Que os programas son máis interesantes cando graban os seus programas, pero poden incorporar contidos de fora, ¿no? Terán unha equipa de reporteiras e reporteiros fora coas que enriquecer, ¿no? Os seus programas e as súas tertulias, ¿no? E din tamén eso de, yo creo que nosotros aprendimos, pero ellos tamén, ¿no? Esto era en relación á actividade que fixeron con na materia de Patri, ¿no?
Despois tamén lle pedimos que valoraran a experiencia pois ao alumnado. Estas citas concretamente recollen as valoracións das estudantes da miña materia, da materia de tempo libre, non? Que di que, bueno, como hemos distinguido de forma teórica e práctica la diferencia entre tiempo libre y ocio, aprendimos mucho de cómo la percepción del tiempo libre puede ser muy diferente según la persona y el contexto, y que es interesante la perspectiva de las personas en prisión. A dinámica que fixemos na materia foi que o alumnado plantexaba preguntas sobre a vivencia do tempo na prisión, sobre o tempo libre, sobre as súas experiencias previas de ocio e tempo libre, e a verdade que foi unha aprendizaxe moi enriquecedora, non? Na materia fixéramos unha choiva de ideas sobre conceptos que relacionaban coa idea de tempo libre e todo o que saíra era positivo, non? Un montón de conceptos, todos eles positivos, non? O que lleven á cabeza unha persoa que ten, en certo modo, garantido o seu dereito ao ocio, non? Pero deixábamos así a dúbida de será así para todas as persoas en todos os contextos? E claro, foi tremendamente revelador cando lle preguntaban ás persoas presas e as persoas presas decían el tiempo libre en prisión es tortura. Son tiempos desocupados, son esos tiempos desocupados, pues es consumo de drogas para intentar acallar un poco esos tiempos. Bueno, todo o relacionaban con cuestiones negativas, ¿no? Entonces, claro, es como un choque muy, muy fuerte que te revienta a cabeza y dices, claro, el tiempo libre no tiene por qué ser bo, ¿no? E tamén o destacan como experiencia de aprendizaxe, ¿no? un pouco polo que decía Patri, ¿no? de golpe verte pues, conectado coa realidade sociais coa que o alumnado vai a traballar. ¿No? Despois tamén se lle preguntou ao alumnado do mestrado en política social, sociais como valoraban, ¿no? e tamén bueno, valoracións moi positivas tanto en relación o que é a radio e con ver na radio un instrumento pois de cambio social, ¿no? Ver as potencialidades que ten un proxecto de radio para as persoas presas, ¿no? Como ferramenta educativa e tamén de empoderamento, ¿no? E na elaboración desos programas, desas temáticas, ¿no? Pero por outra banda, tamén di, ¿no? Considero que nos permitiu ao alumnado do mestrado rachar con certos estereotipos que poderíamos ter sobre as persoas internas en prisión, ¿no? Nesta materia, pois, estiveron traballando sobre discursos, bueno, despois pode comentar un pouco se lle preguntades, ¿no? Sobre discursos de odio, despois tiveron a oportunidade de ir adentro a facer unha tertulia sobre este tema, ¿no? E tamén o que teñe que ver coas aprendizaxes de como se fai un programa de radio, ¿no? Bueno, nada, simplemente animarvos a escoitar radio libremente. O fragmento que puxemos concretamente no, do grabado en prisión non é o mellor técnicamente, porque ese día nos faltaba Miguel, que é o que ten máis coñecemento técnico e está acompañando a iniciativa, uh-huh. E entón nos fixemos un lío pasando micrófonos e tal, e non é o que mellor se escoita, pero vos animo a que escoitedes varios programas, ¿no? Temos eso, con diferentes temáticas e algúns tamén que nos traslada un pouco que é a vida en prisión e que son realmente interesantes, ¿no? Por ahora se emite a través das ondas, pero non só alrededor do centro penitenciario, está tamén na parrilla de Radio Filispín, a ver si no la ponen en Quack FM, temos que falar aí, e despois está en iVoox disponibles todos os programas. De feito, en Quack se emitiu durante... Sí. Antes da pandemia, emitíase sí. En Quack e despois emitíase ata 2020. Creo. Sí, sí, por eso decía que a fase anterior, pero que agora acabamos de ter a un recientemente autorización para emitir agora, porque non la tiña que dar institucións penitenciarias, entonces aínda non faláramos con vos. Pero agradeceríamos, sí. Pues muchísimas gracias y bueno, un aplauso, por favor. Pero... Temos pouquiño tempo, pero se tes algunha pregunta, é o voso momento. Alguma palabra? Bueno, buenas tardes. Primero que todo, felicitarlos por la iniciativa y por el cumplido que resulta un proceso y pensar en esa población penal. Tengo dos preguntas, pero muy concretas. Una tiene que ver con los actores que participan en el proceso. Si han pensado en, por ejemplo, la familia, la comunidad o instituciones sociales y comunitarias como
empleo, no sé cómo lo dicen en España, o sea, Ministerio de Trabajo y Seguridad Social, creo que acá dicen empleo, sanidad, cultura, educación, si participan del proceso de producción radiofónica o tienen pensado alguna alianza estratégica. Y la segunda, ¿en qué medida han pensado la sostenibilidad del proyecto? Más allá de la formación que indiscutiblemente es uno de los pilares de, del proyecto que han presentado. Vale. Vale, bueno, en relación a colaboración con outros axentes, bueno, a nosa pretensión, ademais, era a idea de que fora unha radio comunitaria, ¿no? Entón, sempre estábamos con eso de as alianzas, con xa dentro da prisión, ¿no? Que pudieran participar toda a comunidade, que se implicaran outros axentes, tal. E o contexto, pues, nos limita un pouco. Entón, o contexto non é moi doado para o traballo pois máis de carácter comunitario, entón sempre o que aspiramos vaise quedando un pouco achicado, ¿no? E o feito de ter que facelo este ano na Unidade Terapéutica Educativa o limitou aínda máis, porque este módulo é un módulo pechado. Digamos que nos outros módulos as persoas poden moverse e ir a espazos comuns, da escola, de tal, pero este é un módulo pechado justamente para evitar o intercambio de drogas, ¿no? E entón, moito máis illado ao intercambio coa comunidade, ¿no? Entón, todas esas colaboracións pois están moito máis medidas, ¿no? Pero, por exemplo, sí que a radio tivo moitas colaboracións con o mundo da cultura, ¿no? Temos tamén unha proposta que de aulas abertas e aí vanse facer mensualmente unha charla sobre diversos temas, entón ven xente de colectivos, persoas pois, do mundo da cultura, da arte, e entón eles o que fan pois, son entrevistas, ¿no? Tamén fixeron entrevistas a profesionais de entidades que traballan no centro penitenciario, ¿no? Para coñecer os seus proxectos, e as colaboracións por ahora van máis nesa liña, ¿no? Tamén se buscou impulsar a radio, pues, implicar outros axentes, e ahora mismo a escola tamén ten os seus programas de radio que emiten a través de Radio Libremente, ¿no? O seu programa de Bacaloura, e tamén crean contidos e se emiten a través da radio, ¿no? Entón, avanzando un pouquiño, pero bueno, es claro que dá para moitas máis sinerxías, ¿no? que serían interesantes, ¿no? E a seguinte pregunta, en relación á continuidade, nós tamén buscábamos todo o rato que este pudera ser un proxecto que fora asumido pola propia entidade, ¿no? E por as propias persoas presas, que tivera autonomía e que elas configuraran un grupo de radio que pudera funcionar autónomamente, ¿no? Isto tamén se dificulta nun contexto como é a prisión, porque non poden ter acceso aos medios se non hai alguén delante que supervise e acompañe o proceso. E entón, bueno, todo o que ten que ver con autonomía e co concepto que temos nós como dende o ámbito da educación social, do que é autonomía nos procesos, se ve un pouco limitado aquí. A continuidade se garante, pois gracias, pois tamén ás colaboracións, non? Dende sempre pois tivemos esas colaboracións, por exemplo, as que comentábamos, non? Que por exemplo a Asociación Melisa, que tamén pide financiamento para este proxecto e tamén é parte activa, xente voluntaria que dá moito do seu traballo, non? A persoa que temos agora mesmo contratada, Miguel, sempre que non hai cartos para a contratación o fai de forma voluntaria, non? Todo en termos a veces un pouco de precariedade ou de voluntariedade por un proxecto no que se confía, non? Pero bueno, a idea é ver tamén outras vías máis a través de cultura coas que poidamos seguir dándolle continuidade, non? Xa que a autoxestión parece algo que non é alcanzable nun contexto como este, non? Alguna pregunta máis? Se non, bueno, podo explicar moi brevemente o que me supuxo a mí, pero por favor. Bueno, felicidades, es un proyecto moi bonito, moi interesante. A mí me gustaría que nos contáis como vivían las personas participantes, como, o sea, la profesión de educación que nos habéis contado, como,
¿Cómo vivían ese proceso de participación o cómo sentían el protagonismo que les dabas, ¿no? Porque es una forma de empoderarse o de bastante interesante, ¿no? ¿Cómo lo veíais vosotros? ¿Cómo lo vivían? Uh-huh. Vale, aquí hubo diferentes grupos, claro. Un foi o inicial que se formou como monitores de tempo libre, entón era a súa propia iniciativa que estaban poñendo en marcha, ¿no? A súa propia idea. Depois está outro grupo que estas eran persoas, o que decía eu, de módulos xerais, ¿no? Que voluntariamente se anotaban para participar da radio. E cando digo de módulos xerais, ademais é eso, non a poboación penitenciaria seleccionada, digamos, que ten un mellor comportamento e unha maior adaptación ao ámbito penitenciario que pode estar en módulos de respeto con unha normativa máis rígida ou nunha UTE ou tal, sino, bueno, pues, a veces poboación pues, un pouco máis apartada das actividades habituais do centro e máis molesta coa institución. E que collevo a cuestión da radio como aquí sí que podemos, ¿no?, facer algo noso e, ¿no?, aquí dicen, sí, os de Cuac, porque igual cando puideses facer a formación se veía que o grupo collía con moitas ganas, ¿no?, como unha oportunidade de ter unha cálida expresión e de, bueno, a prisión un pouco tamén te quita un pouco a túa identidade, ¿no?, te convertes nun preso moitas veces e ter a oportunidade de traballar nun proxecto de radio e como vamos a crear algo noso, vamos a decidir que queremos comunicar, ¿no? Entón te saca do rol de preso e te convierte nun rol de creadora e de motor de expresión e eso, ¿no? Ahora na UTE pois é unha cousa intermedia porque é verdade que despois as persoas que participan da UTE non se anotaron elas. Sí que colleron a proposta de moi boa grado, nos ya fomos a presentar e decidiron participar e que lles apetecía, pero é verdad que non foron persoas que se anotaran, ¿no? Entón tamén perdes un pouco de esa parte. E sempre xogas moito coa dinámica que se está dando dentro do grupo da UTE, ¿no? Que eles conviven diariamente, teñen as súas cuestións de convivencia, os seus desgastes, de golpe alguén que lles hai un mal un permiso, é un baixón grupal forte. Entonces, a dinámica de emocional respecto á radio ten moito que ver tamén coa dinámica relacional que se está dando no propio módulo, ¿no? Pero en calquera caso, nos que facemos proxectos de diferente tipo, a radio é algo que tira moitísimo e que gusta moitísimo e que se vive como, bueno, esa oportunidade de un protagonismo que na prisión se ve tremendamente limitado, ¿no? Y por último, ¿qué es lo que más valoráis vosotras de todo este proceso y si hay alguna dificultad por la que os hayáis encontrado así un poco compleja de superar? Dificultades moitas. O que máis valoramos é que para nos facer proxectos participativos na prisión é maravilloso, ¿no? E desta óptica de que as persoas saian do rol de participantes en propostas xa pechadas, ¿no?, e que poidan crear e tal. Isto tamén supón romper a veces con lógicas de como funcionan as prisións, que son moi coartadoras da autonomía, ¿no? Entón, límites os ves constantemente, pero tamén ves como se van rompendo algúns deses límites, ¿no? Facer o curso de monitores de tempo libre foi unha ruptura total, porque antes as persoas presas non propoñían e dinamizaban as súas propias actividades, ¿no? E de golpe de aí que saía unha radio, pues, vas vendo como se rompen dinámicas, ¿no? Todo isto tamén contando con que a prisión de Monterroso, ¿no?, é un centro penitenciario moi aberto a este tipo de propostas, que non todo o mundo deixaría, por exemplo, que facer un proceso de investigación acción participativa na que a xente se cuestione que funciona ou non na prisión, ¿no? Eso ten que haber unha entidade que está respondendo e aberta a cuestionarse, a impulsar cambios e, bueno, con iniciativas moi interesantes aí, ¿no? Para nos tamén a esa colaboración co grupo SEPA dende o inicio, que ten ese traballo en dinamización comunitaria e animación sociocultural, pues, tamén foi un motor, ¿no?, para dar esa volta ao traballo que facemos nas prisións. Despois, eu creo que tamén é interesante, estamos realmente traballando Educación para a Cidadanía Global cun colectivo moi concreto, espertando millor cuestións
que non se lles pasaba pola mente, por exemplo, temas de xénero. Entón, non é que nos vayamos a ensinarles nada, pero sí que é certo que lles estamos levantando cousas non que non se plantexaran antes. Entón, tamén, dende esa perspectiva, me parece moi interesante. Non? Sí, e a inversa, para min foi cando o alumnado, por exemplo, da materia de tempo libre fixo as preguntas que quería trasladar á prisión, a min algunhas preguntas incluso me incomodaban porque dicía, jo, son super naif, ¿no? Super de descoñecer completamente a violencia que supón a veces estar preso, ¿no? Y, pero eu dixen, pa, que plantexen, ¿no? Porque despois os outros desmontan e claro, cuestionan e tal, e entón é como un aprendizaxe mutuo, no, que en ese programa, por exemplo, ves as grabacións pues, dulcecitas do alumnado, porque tamén fixeron as súas pezas de, ¿no?, de podcast que integraron, e a rudeza do que se vive en prisión, ¿no?, e queda curioso, curioso esa mezcla de dous mundos tamén diferentes, ¿no? Sí. Vale, última pregunta e imos. Mira, teño o vosso caso de un recluso que haya participado con vos na radio e unha vez terminada a súa pena e se reintegra na sociedade, continue facendo radio de unha forma ou de outra, ou incluso se cae a vida desa maneira. Bueno, que se gane a vida desa maneira non teño constancia. Pero sei, por exemplo, dos que iniciaron este proxecto, un deles, a saída, pois sí que fai bueno, pequenas grabacións de música, pero tamén radiofónicas, ¿no? Así como actividade de ocio. Despois de outras persoas, pois non... Non sei. Moi ben. Bueno, pois nada, eu por pechar, simplemente tiven a posibilidade de participar a través do mestrado e bueno, foi moi curioso porque ao principio cando nos fan esta proposta tivemos conversas cos internos a través de audios. Bueno, nos escribíamos e eles nos contestaban grabando pezas na radio. Entón, bueno, nos chegamos ao centro con algo de, bueno, nerviosismo, porque incluso ata un fixo unha broma de cuidado co que preguntades, non? Nos notábamos como que había certa reticencia a, bueno, a ver que vienen aquí los de la universidade a intentar enseñarnos el qué. Pero realmente cando chegamos... todo eso se desmontou en 5 minutos porque notabas un montón que eles o que tamén estaban necesitando era pois interactuar con máis xente que os propios compañeiros do centro e sobre todo con xente pois que lles ven a facer preguntas e a falar dunha maneira creo que bastante respetuosa dentro de todo, non? E ao final cando marchamos prácticamente, a ver, non podo dicir que éramos colegas, pero ata facíamos bromas, o sea, realmente foi un ambiente moi moi agradable e que acabou con todos eses prexuizos que a priori tiñamos por estar eles dentro dun centro penitenciario. Así que creo que é a mellor forma de ver a este colectivo, a estas persoas con ollos totalmente diferentes, e iso é gracias a que a radio tamén ten ese potencial transformador na vida da xente, non? Entón, bueno, moitísimas grazas, Patricia, María, por esta intervención tan interesante. Creo que temos que difundir todos estes proxectos, especialmente Radio Libremente, e moitas grazas a vos por atender. E nada, agora non marchedes porque seguimos co panel Empoderamento Mediático dende o Terceiro Sector. Moitas grazas.